Chámome Silvia Rojo, son bailarina, intérprete e creadora galega. Teño 23 anos e fai 9 anos que estou en Portugal. Recentemente empecé a traballar como intérprete freelancer e agora estou embarcándome máis na xornada como creadora e é por iso que estou aquí nas residencias Paraíso. Incorpore naceu un pouco como a xuntanza de moitas ideas que xa me estaban como pairando pola cabeza desde fai algún tempo. Sobre todo esta relación da mente en relación ao corpo e digamos un pouco como todo o proceso interno que ten que pasar para que o movimento se produzca. Creo que non sei, a parte mental tamén é sempre como unha forza moi presente que iramos ou non, por moito que sexamos bailaríns e traballemos co corpo. Creo que todo o que pasa, como dixen internamente, creo que afecta moito máis tamén na forma como despois o movimento dá a forma que se crea. E, bueno, así como en contexto xeral foi eso que quería traballar. Xa tuve en outras pezas, o primeiro solo que fixen foi o ano pasado no Abanea de 2024 e foi a primeira vez que tamén como que pasei un proceso sola de crear movimento, así como máis en ámbito profesional, por decirlo así. Pero sinto que este proxecto é diferente porque me permitín tamén como pensar máis en cuestións de escenografía, a parte plástica, a parte musical que tamén será a próxima a seguir. Entón, sí que sinto que é como un proxecto que ten unha madurez que tamén, bueno, por diferencias de tempo e de experiencia tamén creo que tamén o puxen e o puden abordar dunha forma máis madura, máis creativa tamén. Estas 2 semanas surxiume tamén como volver a mirarme en rexistros que teño de vídeo de cando era pequena, de cando empecé a bailar. E creo que foi curioso porque sinto que a miña voz interior que está como ansiosa por buscar esta creatividade agora ven moito dela, desta Sofía pequena. E bueno, foi esas imaxes tamén que me inspiraron un pouco a crear todo este universo plástico que vedes despois na mostra. Eu estou acostumbrada a solamente focarme máis no corpo ou máis como, aí está, producir movimento, crear algo concreto, focarme como, vale, teño un deadline para acabar este solo ou o que sexa. E creo que tamén estar aquí en investigación permitiume explorar como ideas que eu tiña apuntadas que pensei como, oye, pois traigo para aquí, o sea, tamén todo este proxecto surxe como de moitas cousas que fun escribindo, pensando, reflectindo para min e que tamén permitín que ahora estando aquí en investigación tamén pudesen sair o mellor dunha forma máis creativa. Foi por iso que tamén fun a revisitar o plástico, a luz, que o mellor tampouco tiña tido oportunidade anteriormente, o propio espacio tamén, neste estudio estaba como cerrado aquí, pero non sei, escoitar cousas de fora do estudio, poder facer aquí a visita guiada, tamén entender a historia que este espacio ten, tamén a memoria que ten, que, bueno, para min é curioso tamén porque é como un espazo liminar, se o queres chamar así, que creo que tamén, de certa forma, se relaciona co traballo que fun desenvolvendo aquí estas semanas, entonces creo que foi moi positivo tamén nese sentido. Creo que os seguintes pasos para Incorporia serán recolectar tamén o traballo aquí feito
e ao mellor despois desa revisitación terei as ideas máis claras ao mellor sobre o que vayan a hacer daqui, pero a miña intuición me dice que fun como recolectando diferentes pezas que poderán ser unha peza en grande formato ou, bueno, un solo ou algo para espacio convencional, por decirlo así.